A situación actual da pesca é moi complexa, pero entre todos intentaremos convertela nunha grande oportunidade para o presente e para o futuro. Pero actualmente hai unhas grandes oportunidades que nunca se viron. Eu creo que o gran momento da pesca actualmente é este, é agora. Creo que o sector do mar é un sector que hoxe en día ten unhas comodidades e ten unhas prestacións económicas que non teñen outros sectores e, bueno, pois habría que igual desfacerse de vellos tabús, de vellas contos, de lendas e tal, para un pouquiño animar o persoal a que volva outra vez a querer o sector. Temos que facer que vaya ben en todos os sitios, temos que seguir mantendo o status que tiñamos, que é algo difícil se non temos profesionales. E temos que facer porque haxa outra vez profesionales. As autoridades teñen que implicarse en que nos faciliten o de ter profesionales para mandar barcos. Ainda que hai menos unidades de barcos, sigue sendo un motor. Hai altos e baixos, ahora mismo o peixe daqui de Fresco vale, o congelado vale menos, pero bueno, isto é cíclico. Pois hai ondas económicas. E hai precios, pois, houve etapas en que a merluza pasaba, pois non sei, a 17 pesetas. E hoxe pasa a 17 euros, pero a semana seguinte pasa a 9. Sempre houve épocas de máis, épocas de menos, épocas de mellor precio, peor precio, todo iso se foi superando. Agora o que nos mata moito son as políticas de terra, estas cuotas, estes cupos, O grande problema que temos agora mesmo é a burocracia, o tema de estudiar que nos leva moito tempo. Hai pouca pesca, máis esas normativas que ao final non che deixan pescar o que podes pescar en caso de que poidas pescalo, e ao final acaba entrando todo de fora donde non se cumplen as normativas que marca Europa. Bueno, a pesca do futuro vai ter que ser incrementada con equipos de cuberta altamente tecnolóxicos, altamente automatizados, onde a mão do home actúe o menos posible, que non este en contacto tanto en peligro como en exposición ao medio que é moi hostil, desde un punto de vista medioambiental, tanto do medio ambiente que te rodea, sino do que tú generas internamente dentro do barco. Eu creo que aí é onde ten que entender o que é a nova pesca, o que son as novas tecnoloxías, e o que son os astilleros tamén, que ao fin e ao cabo somos nosotros, que tamén que temos que ofrecer esa tecnoloxía ao armador e que o armador a implemente na súa empresa e no seu día a día. Eu creo que a nosa pesca ten un futuro. Teremos que buscar os nichos de mercado que sexan necesarios. Eso é indudable. Non todo o mundo está disposto a perder un tempo, entre comillas, perder un tempo, en cociñar, aunque sexa para ganar salud. Non todo o mundo está disposto, pero sí que cada vez máis xente sí se preocupa por comer sano, e para comer sano queren saber o que van a comer. E para saber o que van a comer, levan un peixe que sale directamente do mar. E aí sí que saben que van a comer un peixe. Por tanto, sigo pensando aos meus 60 anos que sí que hai futuro para o peixe fresco.